Eu son Rubén e son da parroquia de Trabada. Escollín esta foto por tres motivos. Un gracioso, un alegre e outro triste. A verdade é que quedeime un pouquiño con esta foto porque leva un pouco de todo. O motivo alegre, pois porque, bueno, aí estamos na comunión dunha prima miña, de Lara, e estamos, bueno, primos por ambas partes dela, moitos meus tamén, primos meus, que, bueno, eu considero que a familia pois é algo do máis importante que temos nesta vida e que temos que cuidar. O motivo de alegría, digamos, de broma, eu son ese que está agarrando a pirola. Miña mãe dicía que sempre que tiña ganas de facer pis agarraba a pirola. Teño que dicir que o meu pequeno heredou e fai o mismo. Sí, de feito, nesta foto parece que estou vendo a Mateo. E por último, pois o motivo triste é porque, bueno, eu aí non recordo os anos que tiña, pero máis ou menos debía ter, non sei, 6, 7, pouco tempo despois, pois o rapaz que está de brazos cruzados de camiseta blanca, pois bueno, era meu irmán. Os dous de blanco de atrás, os máis altos, eran meus irmáns. Un Alfonso, que é o do lado da lá, digamos, e o que está de brazos cruzados é Fernando, que, bueno, pois pouco tempo despois, aos 17 anos, pois morreu, cando eu tiña 9 anos, e, bueno, poucos anos pasaron desde esta fotografía. Entonces, bueno, en parte escollina porque digamos que reflexa varios sentimientos nunha mesma foto, por, bueno, tamén pois por que quería ter un especial recordo con el.